No Instituto Galego do Consumo e da Competencia estamos de celebración. 30 anos de historia, 30 anos de servizo a carón da cidadanía, asesorando, informando e resolvendo conflitos en materia de consumo. Preto d'1 millón de consultas e medio millón de reclamacións atendidas dende as 7 oficinas de atención presencial situadas nas principais cidades de Galicia e dende os nosos servizos de atención telefónica ou a través de internet configuran a nosa bagaxe. Un resultado que non podería terse acadado sen a colaboración do noso tecido asociativo, nin das diferentes OMIC presentes no territorio, e especialmente tampouco sen o apoio do Consello Galego de Consumidores e Usuarios e o Consello de Cooperación de Galicia. Foron moitos os desafíos enfrontados durante estes 30 anos. O cambio de moeda ao euro, o nacemento dos mercados dixitais e do comercio electrónico, a adaptación ás novas formas de aprovisionamento de mercadorías e servizos, a problemática dos produtos financeiros ou das subministracións de enerxía. Todo isto e moito máis xa forma parte da nosa andaina. Un camiñar enmarcado na procura de adaptación á realidade cambiante para ofrecer abeiro seguridade en todo momento ás persoas consumidoras e usuarias e no que destacan os seguintes fitos. En 1994 púxose en marcha a Xunta Arbitral de Consumo de Galicia, encargada de dar solución dunha maneira áxil, eficaz, gratuita e executiva aos conflitos que puidesen xuntar en materia de consumo. Preto de 12.500 empresas adheridas, laudos e conflitos resoltos definen a súa traxectoria. Nesas mesmas datas, formaliza a existencia do único laboratorio nacional e oficial público de consumo acreditado pola ENAC, o Laboratorio de Consumo de Galicia, un referente nacional e internacional que sitúa a nosa comunidade como líder na detección de produtos perigosos e no control de mercado. No ano 2005, nace a Escola Galega de Consumo, entidade especializada na formación e educación en materia de consumo que cada ano forma e dá resposta a máis de 20.000 persoas de todas as idades, entre cuxos obxectivos destacan os colectivos máis vulnerables, con preto de 700 actuacións formativas. En 2016, o organismo transfórmase e Galicia volve ser referente ao crear o Instituto Galego do Consumo e da Competencia, vencellando a defensa das persoas consumidoras coa defensa da competencia e do bo funcionamento dos mercados. Dúas caras da mesma moeda co dobre obxectivo de garantir a eliminación de prácticas non desexadas e asegurar o benestar das persoas consumidoras. Así, a misión e os obxectivos do Instituto Galego do Consumo e da Competencia seguen a estar, 30 anos despois, máis vivos e vixentes que nunca. Hoxe miramos cara ao futuro afrontando novos retos e desafíos, pero garantindo a nosa esencia. En este camiño, contamos con todos e todas os que xa nos acompañaron e nos seguen a acompañar. Neste 30 aniversario queremos darvos as grazas a vos, a todas as persoas que fixeron, fan e farán posible que o Instituto Galego do Consumo e da Competencia cumpra co seu obxectivo de dar resposta a aquelas persoas que máis o precisan, situándose sempre ao carón da cidadanía.